Da terceira galega, unha xornada na que o Racing de Ferrol confirmou o seu, de momento, claro dominio na categoría. Marcadores. Narón 1, Somozas 3, Pontevedra 4, Céltica 1, Celta B 3, Negreira 0, Barbadás 2, Racing Vilalbés 1, Bergantiños 2, Cerceda 2, Ordes 1, Alondras 0, As Pontes 2, Rápido de Bouzas 0, Compostela 0, Deportivo B 0, Dorneda 3, Betanzos 2 e Racing de Ferrol 2, Vilalonga 0. Como o Barça, o Racing de Ferrol leva o pleno de puntos. Hoxe resolveu nun minuto o seu duelo ante o Vilalonga. Pola vía rápida. Minuto 9 e 10. Minuto 9, minuto 10. E logo a descansar. E a vivir o Racing de Ferrol, que segue imparable esta temporada. Anécdota na Malata, no medio do partido entre o Racing e o Vilalonga entrou a funcionar o sistema de rego. Algún aproveitou para refrescarse porque o equipo ferrolán estaba a exixir o máximo ao rival. Segue imparable destilando calidade con pases como o que lle deu Manu Barreiro a Pablo Rey para que marcara o 1-0 no minuto 9. Foi o segundo tanto da temporada para o capitán ferrolán. E no minuto 10 o Racing resolveu o partido. Foi cando Marcos Álvarez recibiu de Jorge Rodríguez e internouse na área para rematar el mesmo a xogada. 3 goles leva marcado xa o de Ortigueira. A primeira parte do partido foi para o técnico local Aira, a mellor que lle viu o seu equipo esta temporada. O Vilalonga só insinuou perigo neste disparo dende lonxe de Fran Matos, mentres que os ferroláns, aínda que baixarían enteiros o seu rendemento na segunda parte, seguiron encantando a súa afección con detalles técnicos e con 2 remates ao poste, un de Rubén Comesaña e outro de Iago Iglesias, xa tras o descanso. O adestrador visitante asumiu a derrota recoñecendo a superioridade do rival. Este es el equipo con más desequilibrio de toda la liga. Desde aquí ya mi enhorabuena al director deportivo por los fichajes que ha hecho, porque creo que no ha fichado solo nombres, sino que ha armado un buen equipo. Y después creo que también mi enhorabuena a Aira, porque el equipo está muy organizado y está muy bien preparado para competir en tercera. Los aficionados de aquí de Ferrol y la gente de Ferrol tenéis que estar muy contenta y tranquila, porque me parece que hay campeón en el mes de noviembre. Confianza al cero. Y se lo he dicho antes del partido a ellos y lo digo aquí. El día que nos confiemos y el día que nos sigamos teniendo la intensidad y el ritmo que hemos tenido hoy en la primera parte, nos llevaremos un susto. Tenemos que remar la afición, el club, los jugadores, todo el mundo hacia un mismo lado y saber que este puede ser el año, pero que aún por delante. Cunha inmellorable colleita de 18 puntos en 6 xornadas, o Racing segue líder e o Vilalonga perde un posto e sexto. E o que tamén está imparable, Óscar, é o Celta B, que leva 4 vitorias consecutivas. E que ademais vai claramente de menos a máis. Pareceme que vai ser, non sei, nunca se sabe, non? Pero vai ser o principal rival para o Racing de Ferrol. Man a man entre Celta B e Racing de Ferrol. O Celta B gañoulle por 3-0 a Negreira. Estamos a ver o 1-0, gol marcado por Levi. E que Levi, Víctor Vázquez, Johnny son xogadores que adestran todas as semanas co primeiro equipo, cun equipo de primeira división. Hai moita calidade nese conxunto. Estamos a ver o 2-0, que bombeirolo de Camochu, que ademais celebra os goles, aí típico, notase que asturiano, e escanciando sidra. Pero mira que movimento, Óscar, ese remate durísimo. Pega o balón espectacular, E este é o 3-0, marcado por David Añón, que marca tamén o seu terceiro gol no que levamos de campeonato. O Celta, que pouco a pouco vai collendo o ritmo esta terceira. E se falamos de coller o ritmo, tamén o Pontevedra, que realizou o seu mellor partido da temporada esta tarde en Pasarón, cando menos polo que dio o marcador. Sen lugar a dúbidas. A toda agora levaba 3 vitorias, as 3 foran pola mínima. O Pontevedra desfíxose do Céltica con comodidade, gañou por 4-1. Pasarón acolleu a primeira goleada granate da campaña. O Pontevedra fabricara só 4 dianas nas 5 primeiras xornadas e 4 lle fixo Céltiga nun só choque. Cuestión de rivais, de dinámicas, de inspiración e do trío Santi Domínguez, Estefan, Tubo. No minuto 22, Santi culmina unha xogada elaborada, colectiva, de toque, reviravolta e gol ben asistido por Tubo. O Céltiga non era quen de neutralizar a creatividade do Pontevedra. Canonazo de Estefan dende a frontal. Toca o esférico o porteiro Alex Vila, pero non pode evitar que se cole no seu portal. Estefan estreouse por fin como realizador nesta liga. O equipo sacou casta, sacou personalidade, e, bueno, nese aspecto creo que demos un paso adiante.
Nunha desas aparicións dos da Illa de Arouso, o porteiro Lorenzo derruba a Rubén Cerqueiras na área, botana Rei decreta o penalti a prol do Céltiga. Lanzo e anota o Borja Janeiro. Os de Milo Abelleira axiña replicaron con efectividade. Centro de Santi Domínguez prolonga o balón co Escuel Estefan e marca Tubo 3-1. O Pontevedra soballante do primeiro tempo relaxouse no segundo. En sintonía co marcador, aínda así fabricou o cuarto a balón parado. Santi Domínguez fusila o portal dos da Illa neste libre directo. Cando tes enfrenta xogadores tan determinantes como Estefan, Santi Domínguez ou Tubo, pois, bueno, se non faz un traballo perfecto de equipo, pois era moi difícil. Na segunda metade, o Céltiga foi máis el mesmo, botana Rei anula unha diana. Centra Josiño e marca Rubén Cerqueiras, pero en posición antirregulamentaria. Os 3 puntos eran xa granates. Tivo que vir un árbitro catalán para que por fin nun partido do Compostela non houvese expulsións. Non houve expulsión, sí. Que pasou? Por que hai un árbitro catalán neste partido? Pois eu tamén me estou preguntando, Óscar. Sí. Eu creo que o mellor é que vexamos o vídeo do que aconteceu no partido do Compostela. Non houve goles entre o Compos e o Depor B, e o que si houve foi un intercambio arbitral, un árbitro catalán. Disputouse en San Lázaro un partido entre a Sociedade Deportiva Compostela e o Deportivo B, no que ningún dos dous conseguiu facerse coa victoria. Aínda que o Fabril foi o que tivo máis posesión de balón, non tivo en cambio ocasións de gol, e o Compostela, que sí que foi quen de crear algunha, vía como se esvaecían entre as mans de Marc Martínez. Quedaba así o marcador a ceros. Pero aínda que non o pareza, este encontro tivo algo de particular, árbitro de Cataluña, todo propiciado por un convenio entre as federacións galega e catalá. Consiste en que árbitros de Galicia de tercera división van a pitar unos 8 o 10 partidos de la tercera división catalana y 8 o 10 árbitros de la territorial catalana de tercera división vienen a pitar. Yo soy el primero hoy, mi compañero Gonzalo ya fue a Tarrasa la semana pasada y otro compañero, González Sobrado, también está en Barcelona hoy arbitrando. Aínda que neste partido un xogador do Deportivo B, Uxío, tivo que ser expulsado, ensalzan o comportamento dos futbolistas galegos. Se han comportado muy bien, quizá también porque sabían que era de allí, pero se han comportado perfectamente, muy bien. Nos, pola nosa parte, poderemos seguir sendo testemunhas deste intercambio de colexiados durante unhas 8 ou 10 xornadas máis. E imos a repasar outros partidos que houve nesta xornada da terceira división, comezando polo que acontecía en Carballo, no partido que enfrontaba ao Bergantiños e o Cerceda. Un partido no que o Cerceda se adiantou por 2-0. Estamos a ver o 0-1, o tanto marcado por Marcos Remeseiro. Un gol bonito este. A Vaselina superou o porteiro do Bergantiños. E antes do minuto 15 facía o 0-2. O control de Quique Cubas, outro ex do Montañeiros, e marca con ese remate cruzado. Teñaselle moi ben a cousa ao Cerceda. Parecía todo resolto, pero... Que pase, reaccionou o Bergantiños, un equipo moi novo, pero un equipo que está a respostar nestas primeiras xornadas. Mira, Óscar, que golazo marca Tomás. É un auténtico golazo, ¿eh? Que remate, como agarra ese balón e a pelota que vai á mesma escadra. Un ex do Bergantiños como Julio Bayo foi expulsado por iso. Moi inocente, Julio Valle. Agresión, igual viuselle moito, o árbitro ensinoulle o cartón vermello directo. É que foi moi evidente. E o Bergantiños, xogando contra 10, acabou conseguindo o gol do empate con esta vaselina marcada por Alberto Fuentes. Ao final, en Carballo, ese empate a 2, o que podemos chamar un derbi. Máis partidos desta terceira división, co que acontecía nas Pontes. Fíxate neste rapaz de 20 anos, en Chus Cañizares. Aí esa parede, o estilo Barcelona, e marca cun remate cruzado. Define como Isco. Sí, moi parecido. Clavado o que consegue Isco nesta xornada con Málaga. Estamos a ver esa parede con Bosa e o gol marcado por Chus Cañizares. Moi bonito o gol. Este o 2-0, a falta lanzada por Bosa, o balón que vai a rexeitar no pau, e aí está Dani Fernández para facer a porta baleira. Un novo triunfo do As Pontes. As Pontes que se sitúa no 8º posto da táboa clasificatoria. E o que gañou o seu primeiro partido da temporada foi o Dorneda. O Dorneda que levaba ata agora 5 partidos, 5 derrotas. Sorprendía, non? Despois da magnífica temporada que realizou o ano pasado este equipo, e que de repente
pois nada, nin siquiera conseguira un punto ata esta xornada. E foi noutro partido de rivalidade diante do Betanzos, estamos a ver o 1-0 marcado por Efrén. Fíxate noutro golazo, outro dos golazos da xornada. Este remate dende, bueno, non é moi grande o campo do Dorneda. Ia dicirche, a ver cantos metros son. Non vou a dicir cantos metros son, pero bueno, 30 metros, 25, 30 metros. Veña, imos ser generosos, 30 metros. Ese gol de Michi Leal que supera a mano. En realidad, o que sí é moi pequeno este campo é no que se refire ao ancho. No ancho. Este o 2-1, marcado por Chequi, ese remate de cabeza, estábamos aínda na primeira metade. O empate a 2 do Betanzos, unha xogada moi protestada porque os xogadores do Dorneda entendían que había fora de xogo, posición antirregulamentaria de Peloto. Complicado velo dende esta imaxe, pero o Betanzos empataba a 2. Despois o Dorneda quedaría con 10 e aínda con 10 conseguiu marcar o terceiro gol. Estamos a ver a repetición do tanto de Peloto e o definitivo 3-2 cando quedaban 6-7 minutos para o final, con ese gol tan característico do Condús, saque de banda, prolongación, e aí está Efrén para facer o que sería definitivo 3-2 nesta xornada na que o partido adiantado sábado foi o outro derbi, o Narón Somozas. Chegada a sexta xornada, o Narón por fin puido xogar en Río Seco, pero o escenario non mudou o sino do equipo. Foi Manuel Candocia, o presidente visitante, quen gozou dende o seu illamento voluntario, porque o Somozas aos 20 minutos xa gañaba 0-2. Un pase ao contragolpe de Alexandra Rubén, ben rematado polo ex do Narón, creou o primeiro, e dúas xogadas despois, Diego Rey tamén aproveitou un bo pase de Edi e decorou a acción deste 0-2 cunha bonita vaselina. Non empezara ben o partido o equipo de Michel Alonso, pero inspirouse de vez. O propio Diego Rey deixaría outro detalle técnico neste regate. A situación para o Narón torceuse máis coa lesión de Juancho, que precisamente regresaba logo de 2 meses de baixa, pero este partido quería máis goles e a Bofé, que ao menos media dúcia ben puideron marcarse nunha e noutra porta. Especialmente desviada estivo a mira de Ekedi. O africano errou ocasións sorprendentes, unha mala tarde que non afectou o seu equipo. O Somozas fixo 0-3 nunha falta que botou Pablo Berros e que tocou David Francho. O porteiro local reclamou falta na área pequena. Salto con José Ramón, el portero, yo la toco, no sé si le hago falta o no. Yo creo que no, él dice que sí, pero eso ya ha pasado, fue gol y ganamos, que era lo importante. O Narón só conseguiu marcar no minuto 80 por medio de Marcos Suárez nesta xogada accidentada. Despois anularonlle un gol a Quintana por fora de xogo, non deu estreado a súa caixa de puntos o equipo de Germán Amil, mentres que o Somozas afianzase na zona alta. Nos llevamos un 1-3 hoy, pero creo que hemos hecho muchas cosas bien. Creo que hemos planteado cara a un equipo que yo creo que va a estar en la zona alta, ¿no? A liña é boa, estamos... Bueno, empezamos ben a Liga, en puntos, en sensacións, e bueno, a seguir. Así está a clasificación logo de 6 xornadas, pleno de puntos do Racing de Ferrol, 18, 4 máis que o Celta B, terceiro do Pontevedra con 12, cuarto, o Somozas con 11, por aí anda moi preto o Racing Vilalbés, e o Vilalonga con 10, e o Alondras e os Pontes con 9 máis.